Bueno, tenho que contaros un pouco agora as miñas orixes como escritor, que son un pouco posteriores ás orixes do universo, pero andamos por aí os dous. O que acordo eu, cando empecé a escribir, que foi con 13, 14 anos, é que estaba fascinado con Sinestro Total, que teñían aquela canción que sonaba tanto e que era con tanta fondura de mensaxe que chamaba Ayatola, non me toques la pirola. A mí que lo parecía unha cousa totalmente fascinante, non normal, nos 13 anos. E, bueno, eu empecé tamén a facer letras un pouco, bueno, pues imitando isto, non? Moitas veces eran pequenos chistes, pequenas narracións, anécdotas. Despois de uns anos pelexando con unha guitarra que non chegamos a entendernos de ningún xeito, intentarlle poñerlle os cornos cun baixo, logo cunha batería, pois dime conta de que realmente o meu oído era o máis parecido, bueno, pois a unha lousa destas que temos aquí no Museo Provincial de Lugo. Reparei tamén que non se me daban mal os contos. Bueno, foi cando empecé a facer contos. Os primeiros exercicios foron no meu barrio, cos amigos, facendo fanzines, case sempre relacionados con música. Ese foron os meus principios. Logo, estuve durante moitos anos escribindo, intentando publicar, e por fin, con 30 anos, consegui que me publicase unha colección de contos que chama Freedom Speak, e a raíz de aí, pois, viñeron outros 13 títulos, non? Que iso é un pouco o que fixen ata o de hoxe.